I am from Luguandon tonight. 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 Vivo en un lugar donde las nubes y la lluvia no están solo por casualidad. Cerquita del cielo todo casi es perfecto, como dijo el dios Breogán. Piedra sobre piedra, con murallas, con almenas, patrimonio de la humanidad. Castresos y romanos viviendo como hermanos a la sombra de la catedral. Vivo en un lugar escondidito al noroeste de la piel de toro. Un sitio selecto, un paraíso donde se puede comer de todo. Pulpo con cacheros, garbanzos con chorizo y la con grelos. Cachola, pimento, cefillo, churrasquiño y o mellor caldo galego. I'm from Luguandon tonight. I'm from Luguandon tonight. I'm from Luguandon tonight. I'm from Luguandon tonight. Vivo despacio, muy despacio, como me enseñaron mis antepasados, saboreando los momentos que el destino me regala en el fondo de cada vaso, paseando por el parque Rosalía, por los vinos, por el calciñado campo, navegando por el niño, respirando cariño en la ceña y en el rato. No me hace falta el metro, ni ave, ni aeropuerto, y como mola mi acento. Yo no hablo, solo canto, forma parte de mi encanto, privilegio de este pueblo. Cuando pasas 5 vacas que dan leche, merengadas verde, que te quiero verte. Si me preguntas, espera, quizás sigo, quizás no, amiguillo, eso depende. I'm from Luguandon tonight. I'm from Luguandon tonight. I'm from Luguandon tonight. I'm from Luguandon tonight. Y es que toda mi provincia es la octava maravilla, montes, playa, ríos, valles. El Caribe más insiempre, la mariña, mi madriña y los bares, qué lugares donde se beben con calma caldos da Revira, Sacra, no Cabrele, no Santares. O en la tierra que es más llana, caminito de Santiago, en la Ulloa y Fonsagrada. Literatos, deportistas, cocineros, artistas, talento en estado puro, empresarios, estudiantes, políticos, currantes, es mi gente, esto es Lugo. Y es que tengo muy pequeño, pero noble, eso seguro. Y si vienes a verme, aprenderás a quererme porque, brother, I'm Luguandon tonight. I'm Luguandon tonight. I'm Luguandon tonight. I'm Luguandon tonight. Gracias. Moi boas noites, señoras, señores, autoridades, amigos. Benvidos á 10ª edición dos Premios El Progreso ao Deporte Lucense. Unha noite moi especial na que os galardóns e as emocións irán da man do deporte. Pero non todo vai ser entregar premios, porque temos reservada algunha sorpresa para vostedes, porque da verdade, que sería da vida sen sorpresas? Pero como lles dicía, esta noite El Progreso quere premiar os deportistas máis destacados en 32 categorías diferentes e como colofón a esta velada coñeceremos o nome do novo deportista lucense do ano, un galardón que o ano pasado foi a parar a mans de Alessandra Aguilar. Deste xeito, El Progreso quere premiar o esforzo de tantos e tantos deportistas que fixeron que o ano pasado fose memorable para eles e para todos nós, e senón unha mostra a espectacular temporada realizada por todos os equipos da provincia ou tantas e tantas victorias colleitadas a nivel individual polos deportistas lucenses. En definitiva, moitos intres que quedarán para sempre na memoria porque puidemos desfrutar de deporte de calidade. E sen máis comezamos
e facémolo lembrando brevemente o sucedido en edicións anteriores. E sen máis, coñezamos xa os primeiros nominados da noite. Atletismo. Manuel Uriz. Saleta Fernández. Miguel González. Automovilismo. Alberto López Belón. Adrián Díaz. Sergio Vallejo. Baloncesto. Brais Gago. Juan Nécega. Fran Vázquez. Balonmán. Sergio Ríos Vázquez. Gonzalo Rodríguez Trigo. Javi Villares. Villar. Óscar Capón. Raúl Esmorís. Tania López Pérez. E para facer entrega dos primeiros premios, pido a presenza de don Luís Ruiz, xefe de deportes del Progreso. E os gañadores son, en atletismo, Miguel González. En automovilismo, o gañador en automovilismo, Adrián Díaz. En baloncesto, Brais Gago recolle o premio o seu irmán. Moitas gracias, Luís. Para entregar os seguintes premios, por favor que suba ao escenario don Jaime Castiñeira, voceiro do Partido Popular no Concello de Lugo. E os gañadores son, en balonmán, Sergio Ríos. En billar, Raúl Esmorís. Moitas gracias, Jaime. Imos facer unha pequena parada no camiño para relaxarnos un pouco cun espectáculo que lle gusta a todo o mundo, a pequenos e maiores. Con todos vostedes, o mago David Méndez.
A verdade é que abraiante o que fixo David. Outro forte aplauso. E nós continuamos. Estamos hoxe aquí reunidos despois de que se recibiran máis de 20.000 votos ao longo das últimas semanas polos lectores del Progreso, promotor e patrocinador deste evento, unha exitosa participación que se mantén ao longo dos anos nun evento que conta coa inestimable colaboración do Concello de Lugo, a Vicepresidencia Primeira da Deputación de Lugo, a Xunta de Galicia, Gadis e el Corte Inglés. E como xa lles dixen anteriormente, son 32 as categorías que hoxe se recoñecen, ademais de conceder un galardón ao deportista lucense máis destacado, un premio que en edicións anteriores foi a parar a mans de Maxi Rodríguez, Tania Fernández, Hugo Sánchez, Jorge Prado ou Alessandra Aguilar, todos eles destacadas figuras a nivel nacional e internacional. E nos seguimos con máis premios. Os nominados son... Boxeo. Alberto Piñeiro, Piña. Óscar Rey. Cristian Trujillo. Caza. Iván Fernández Pereira. Manuel Pérez López. José Ignacio Pérez Pérez. Ciclismo. Saúl López, Club Maceda. Esteban Paz Corrales. Jesús Rodríguez Pociña. Deporte discapacitados. Juan Pablo Barcia. Maxi Rodríguez. Mauro Rodríguez. Deporte orientación. Teresa Bellón Santos. Cristina González Fernández. Juan Rodríguez Vega. Para entregar os seguintes premios, por favor que suba don José Manuel Pérez Bouzada, director de Comunicación e Marketing de El Progreso. E os gañadores son, en boxeo, Alberto Piñeiro. En caza, José Ignacio Pérez. Recolle o premio Luis Eusebio Fidalgo, membro da Federación Galega de Caza. En ciclismo, Jesús Rodríguez Pociña. Moitas gracias, José Manuel. E para entregar os seguintes galardóns, por favor que suba Gonzalo Corredoira de Gadisa. O gañador en deporte de discapacitados, Maxi Rodríguez, recolle o premio o seu pai. En deporte de orientación, Cristina González Fernández. Moitas gracias, Gonzalo. E nós seguimos con máis recoñecementos.
Os nominados son... Esgrima: Ángel Manuel Rodríguez Chaco, Mireia Sagristado Santos, Pedro Sánchez Corral. Fútbol: Sergio Cabanelas, Queco Vilariño, Ribadeo Fútbol Club. Fútbol Sala: Alex Diz, Kiko Otero, Diego Ríos. Gol: Rubén Anjo, Manuel Hernández, José Ángel Pérez Reñones. Hípica: Paula López, Carmen Pérez Pena, Paula Rivas García. Para entregar os seguintes premios, por favor que suba don José Manuel Díaz Grandío, edil de Deportes no Concello de Lugo. E os gañadores son, en esgrima, Pedro Sánchez Corral. Recolle o premio Pepe Bermúdez. En fútbol, Queco Vilariño. Recolle o premio o pai de Queco. En fútbol sala, Alex Diz. Moitas gracias, José Manuel. E agora para os seguintes galardóns que subo ao escenario don Manuel Otero, delegado provincial de Deportes da Xunta en Lugo. E os gañadores son en golf, Rubén Anjo. En hípica, Paula López. Noravós premiados, moitas gracias, Manuel. Ben, moitos de vós fixestes realidade os vosos soños grazas ao deporte, moitos intres que xa forman parte das vosas vidas, momentos que sempre recordaredes e seguro que faredes porque só vos sabedes todo o tempo que loitastes para acadar esa meta. E algo semellante tiveron que facer os nosos protagonistas, os que veñen agora. Eles misturan técnicas de puño e de patada para facer do seu arte marcial algo moi sinxelo e moi fermoso. Con todos vostedes, os rapaces e rapazas da Escola Lucense de Taekwondo.
Outro aplauso que vaya a canteira ten o taekwondo lucense. E continuamos, facérmolo con máis premios porque en Lugo practícase moito deporte. Os nominados son... Judo. Sara Álvarez. Daniel Canto Prado. Silvia López Lorenzo. Karate. Lito López López. Roque Mazoy. Paula Ramos. Kung Fu. Escuela Kung Fu Colegio Luis Pimentel. Club Kung Fu Lugo. Natalia Sánchez Tizón. Motociclismo. Yago Armesto. Jorge Prado. Club Radical de Sober. Natación. Borja Álvarez. Juan Manuel Ferro. Cristina García Rodeja. E para entregar os seguintes premios, por favor que suba ao escenario don Tito Diéguez, subdirector de El Progreso. E os gañadores son, en judo, Daniel Canto Prado. En karate, Lito López López. En Kung Fu, o Colexio Luis Pimentel recolle o premio unha representación do equipo. Moitas gracias, Tito. E para entregar os seguintes premios, por favor que suba ao escenario don José Manuel Blanco, de El Corte Inglés. E os gañadores son, en motociclismo, Jorge Prado. Recolle o premio o avó de Jorge. En natación, Cristina García Rodeja. Moitas gracias, José Manuel. E nós seguimos con esta noite tan especial, a Noite do Deporte Lucense, patrocinada por El Progreso. Os nominados son... Pádel. Fidel Guimarães. Santiago Mota. Miguel Veiga. Pesca. Óscar Galloso Castro.
Raúl Pérez Prieto, Manuel Rodríguez Meira. Piragüismo: Tania Fernández, Marcos González, Cristian Isaac Toro. Probas combinadas: Aroa Freige, Cristóbal Rodríguez, Aida Baliño. Taekwondo: David Ansede, Elena Casanova, Seila Fernández. Tenis: Paula Arias, José Basanta, Adrián Salgado. Para entregar os seguintes premios, por favor que me acompañe no escenario don Ramón Carballo, subdelegado do Goberno en Lugo. E os gañadores son, en pádel, Miguel Veiga. En pesca, Manuel Rodríguez Meira. Moitas gracias, Ramón. Moitas gracias. Para os seguintes galardóns, por favor, que suba ao escenario dona Raquel Arias, delegada da Xunta en Lugo. E os gañadores son, en piragüismo, Tania Fernández. Recolle o premio o pai de Tania. En probas combinadas, Cristóbal Rodríguez. Recolle o premio Yolanda, que é a irmá de Cristóbal. Moitas gracias, Raquel. Para os seguintes galardóns, por favor, pido a presencia de don Antonio Veiga, vicepresidente primeiro da Deputación de Lugo. E os gañadores son, en taekwondo, Elena Casanova. En tenis, José Basanta. Moitas gracias, Antonio. E despois de dúas quendas de premios, detémonos de novo para desfrutar co mago David Méndez. Un forte aplauso. Vale, moitas gracias a todos. Moi boas noites nesta entrega de premios. Bueno, estou moi contento de estar aquí, chamome David, e imos a facer unha magia entre todos. Es dicir, a magia vai ocurrir nas vosas propias maus, nos vosos propios asientos. Entón, é moi importante que todos levantedes a vosa mau dereita exactamente como fago eu. É importante que a punta dos dedos miren hacia min. Si, veña, todos, Sí, aí, fantástico. A outra mau
tamén facemos o mismo. É moi importante que a punta dos dedos miren hacia min. Fantástico? Vale. Cando estamos así, levantamos a mans para arriba un pouco, baixamos, subimos, baixamos, subimos, moi ben, No, poñemos así as mãos, e ora os pulgares, que son estos, poñémonos así para baixo. É moi importante que vos fijedes nas miñas mãos, porque solamente vai ocurrir unha vez. A mão dereita pasa por encima da izquierda, e ora enganchamos os dedos, e non nos podemos soltar, moi importante, ben apretados, as mãos un poquinho máis para arriba, esa zona. Vale, sin soltar facemos así, 1, 2, 3. Difícil, Facemos así, e ahora sí. Aí, claro que sí. Para o seguinte xogo non vou necesitar a axuda de nin de dúas, nin de 3 personas, sino de 4 personas. Entón, vou me meter polo público e vou escoller a 4 personas. Por suposto que, moi boas noites, Todo correcto? Fantástico. Necesito 4 rapaces, veña. Porque estes 4 rapaces ímolos facer desaparecer e xa non volven máis, Entonces, a ver... 1, 2, 3, 4. Queredes vir comigo? Un aplauso para eles. Vide comigo por aquí. Por aquí, despacio. Fantástico. Vide por aquí. Rápido por aquí. ¿Cómo te chamas? Rubén, vente para aquí. Rubén, vente para acá. Rubén. Roy. Hugo. E Nerea. Bueno, vídeos un poquinho máis para aquí. Porque para vos os 4 teño unha silla moi especial. Imos empezar ca primeira, Nerea. Toma asiento, está aquí. Toma asiento, sí. Sí. Fantástico. Roy, ¿verdad? Hugo, ven por aquí, Hugo. Porque tamén temos unha silla moi especial para ti. Toma asiento, está aquí, Hugo. Toma asiento, sí. Xa un poquinho máis abaixo. Fantástico, Hugo. Chamabaste Roy, moi ben, Roy. Mira, teño outra silla para ti, está aquí. Toma asiento. Sí, son sillas do IKEA, Bueno, entonces, como te chamabas? Rubén, vente por aquí, Rubén. Tamén temos unha silla moi especial para ti. Este niño tiene superpoderes, Bueno, moitos de vos... Bueno, a partir de ahora vamos pedir unha cousa, Sabedes para que estades aquí? Podemos... Mirade para mí, podedes mirar para mí, É moi importante controlar o espacio aéreo, é dicir, que naide entre por aí, que naide entre por aí, que naide entre por diante e que naide entre por detrás. Entón, imos a facer unha proba, vale? Todo correcto? Todo ben? Miramos para a dereita. Miramos para a izquierda. Miramos para adelante. Para atrás. Para arriba. E agora non miramos. Podedes mirar. Mirade para min. A partir de agora é moi importante que mirades para min ou para onde queirades, vale? Pero non vos podedes mover. Porque a magia vai ocurrir exactamente aquí. Mirade, aquí. Exactamente aí. Cando eu tiña a edad deles, máis ou menos, 6, 7 anos, máis ou menos, sempre pensaba na magia e unha das cousas que máis me impresionaba, sabedes cal era? A capacidade que tiñan os magos, os ilusionistas, os prestidigitadores, os prestimanos, que era como se chamaban naquela época, de poder volar. Hoxe non vamos a volar, pero ímolo intentar. Prestadelle moita atención, porque vai ocurrir aquí.
A todos, gracias. Un placer esta noite estar aquí. Este David nunca deixará de sorprendernos. E nós seguimos o noso, máis premios, os nominados son... Tenis de mesa. Ramón Becerra Melo. Iván Neira. Ignacio Pena Somoza. Tiro. Miguel Colmenares. José Luis Fernández Flores. Iván Fernández López. Tiro con arco. Alfonso Fernández Villamiel. Gabriel Galante Briones. Diego Lamela García. Voleibol. Víctor Bouza. Majo Corral. Sara Folgueira. Xadrez. Pablo Fernández López. Pablo López Varela. Lago Penalonga Arribas. Gimnasia Rítmica. Club Filigrana Senior. Club Quicela Monforte. Violeta Senior Absoluto. E para entregar os seguintes premios, que suba, por favor, don Luis Rodríguez, director del Progreso. E os gañadores son, en tenis de mesa, Iván Neira. En tiro, José Luis Fernández Flores. En tiro con arco, Diego Lamela García. Moitas gracias, Luis. E para os seguintes premios, por favor que suba ao escenario don José López Orozco, alcalde de Lugo. E os gañadores son, en voleibol, Sara Folgueira. En xadrez, Iago Penalonga Arribas. En gimnasia rítmica, o equipo senior do Club Filigrana recolle o premio unha representación do equipo. Moitísimas gracias, alcalde. E agora sí, xa están entregados
os premios aos deportistas máis destacados en 32 categorías diferentes. Pero antes de coñecer o deportista lucense do ano, imos escoitar de novo a Batital. Un forte aplauso. Muchas gracias. E agora sí, chegou o momento da verdade, coñecer quen será o novo deportista lucense do ano. Pero antes, recordemos os nominados. Manuel Hernández só ten 17 anos, pero xa é un dos mellores golfistas a nivel nacional. Este ano, Manuel foi seleccionado xunto a outros 250 rapaces para participar nun dos torneos amateurs máis prestixiosos a nivel mundial en Escocia. Ademais, foi un dos elixidos
para defender a selección española sub-18 e non son poucos os galardóns e premios que recoñecen a carreira meteórica dun rapaz cun gran futuro por diante. Con só 14 anos, Sergio Cabanelas dá o salto dende o Calasancio ao Real Madrid. Un paso moi importante na carreira deste gardameta que decidiu seguir así a pegada dun ilustre como Diego López. Seguro no xogo aéreo, áxil e con moitos reflexos, Sergio Cabanelas xa está nas ringleiras do Real Madrid C e incluso tivo o privilexio de facer o que moitos soñan, defender as cores da selección galega e da selección española. A palabra fracaso non existe no dicionario de Aroa Freige, unha rapaza que dende moi pequena sabe o que é o esforzo no deporte. Comezou practicando natación, onde rapidamente despuntou o que fixo que dera o salto ao triatlón e de aí o pentatlón moderno, proba na que xa é unha das grandes a nivel mundial. Nesta última campaña acadou todos os seus obxectivos, proclamouse campiona de Europa cadete e participou nos Xogos Olímpicos da Xuventude en Singapur e agora centra os seus esforzos nunha meta maior, chegar aos Xogos Olímpicos de Río de Xaneiro. Cando un xoven Alberto Piñeiro viu pelexar a Sergio Maravilla Martínez, decidiu que o ring sería o medio no que se movería no futuro. O Piña, como se lle coñece no mundo das 12 cordas, pasou de firme promesa á realidade despois de prepararse duramente para dar o salto ao profesionalismo. Un rapaz que golpe a golpe está a cadar o seu soño e o soño dunha cidade que dende hai máis de 10 anos non contaba cun auténtico campión do ring. Sergio Vallejo é moito máis que un piloto para os afeccionados ao deporte. Non importa que pasen os anos, que os orzamentos sexan menores, nin as trabas que atopa no camiño. Sergio sempre ten un plan B para superar calquera adversidade. Dende a súa primeira carreira no Rally de Noia en 1985 ata hoxe, pasaron 29 anos. 29 anos nos que o éxito sempre foi o seu compañeiro de viaxe. Un compañeiro que quere ir de novo ao seu carón, xa que está a piques de asinar o seu segundo campeonato nacional de rallies. E para entregar este galardón, por favor que suba ao escenario Dona Blanca de Cora García Montenegro, adxunta á presidencia do Grupo El Progreso. E agora sí, o novo deportista lucense do ano é Sergio Vallejo. Noraboa, Sergio, por favor, unhas palabras. Bueno, boas noites a todos. Primeiro creo que hai que agradecer ao Progreso que convoque estes premios porque creo que son a motivación máis para os deportistas lucenses. E no meu caso concreto agora pois agradezco a todos que me votaron, evidentemente, que había xente pola calle que me decía estoute votando, así que gracias a todos os que me votaron. E sí me gustaría decir que o automobilismo ten fama de ser un deporte individual, pero nada máis lexos da realidade. Creo que un piloto solo non fai nada, o copiloto é super importante, no meu caso, con Diego a miña dereita, pois é fundamental para conseguir os éxitos, pero tamén todo o equipo humano que teño alrededor, parte del que está por aquí. Quero decir que somos 8 amigos de Lugo que vamos por aí deixándonos a alma por defender o noso deporte e a nosa cidade, así que gracias a todos eles. Pero especialmente quero lle dar as gracias a miña familia porque
Antes, cando decía 30 anos facendo este deporte, pois hai que aguantar moito dentro da familia para soportar tantos anos. Así que, gracias a eles. Moitas gracias. E agora toma a palabra Blanca de Cora. Moi boas noites a todos e gracias pola súa presencia un ano máis nesta entrega dos premios El Progreso ao Deporte Lucense. Permítanme a felicitación máis sincera aos galardonados en cada unha das diferentes modalidades. E unha especial referencia ao deportista do ano, Sergio Vallejo, ben coñecido polos seus méritos e a punto de proclamarse novamente campeón de España de rallies. Permítame tamén o agradecemento ás institucións e firmas comerciais que colaboran nesta festa do deporte. Todos somos conscientes dos tempos difíciles polos que atravesamos e, polo tanto, é máis de agradecer esta colaboración. Chegamos á 10ª edición destes premios. É unha data desas redondas a subliñar. Foron estes premios pioneiros no vencello da prensa e dos seus lectores co deporte lucense. Son os lectores del Progreso quen deciden aos que consideran merecentes desta distinción. Pódese dicir así que son os lucenses os que elixen os recoñecementos que aquí formulamos. Son os lucenses pola alta participación que se produce ano tras ano e porque son a maioría dos lucenses os que elixen como primeiro periódico El Progreso. Nestes 10 anos, moito ten cambiado o acceso á información. Asistimos a unha auténtica revolución tecnolóxica e tamén, como consecuencia, a unha auténtica revolución nos hábitos das audiencias, dos lectores. Intentamos e buscamos seguir ese proceso, ser fonte de información en soportes diversos, no papel ou na vía digital. Si isto é necesario na información xiral, tamén o é na información deportiva. A proximidade define, xustifica e diferencia na provincia de Lugo al Progreso de calquer outro medio. Esta celebración e a participación dos lectores demostran esta realidade. O valor que representa para unha comunidade un medio de comunicación de proximidade. Imos seguir apostando polo cambio, por acompañar e seguir os cambios tecnolóxicos na comunicación. Imos someter a unha profunda transformación a edición digital del Progreso, unha transformación na mellora tecnolóxica no deseño e nos contidos. Imos seguir prestando atención preferente ao deporte de proximidade. Os deportistas da nosa información son os protagonistas da nosa información son os equipos e os deportistas de Lugo. Imos seguir buscando unha nova concepción nos contidos da edición de pago en papel, unha edición que tamén se ten acceso por internet en calquer soporte. Sabemos que eses contidos elaborados han de levar en sí un valor engadido tamén no deporte. Han de dar algo máis que a información básica, esa información esencial, quen gañeu ou quen perdeu, quen marcou ou quen fallou. Xa está coñecido pola inmensa maioría dos lectores cando collen a edición de pago en papel ou no quiosco digital. Respostas como as dos lectores participando na votación para os deportistas do ano. Resposta como as de todos vostedes hoxe aquí. E respostas da audiencia de Lugo, como as que nos dá o SM, son as que, en definitiva, nos motivan a apostar pola innovación en tempos económicamente non doados para a xestión. Confío en que teñan disfrutado desta 10ª edición dos premios El Progreso ao Deporte Lucense. Confío en velos aquí o próximo ano e que teñamos ocasión de celebrar novos éxitos dos deportistas e dos equipos de Lugo. En calquer caso, que a afición e a dedicación ao deporte se estenda no conxunto da sociedade como o que é para todos. Un hábito de saúde e fonte de optimismo para que as circunstancias de todos sexan mellores. Moitas gracias. Moitísimas gracias a Blanca, noraboa a Sergio,
deportista que repite galardón como deportista lucense do ano, e tamén grazas a todos vostedes e tamén os telespectadores que nos siguen a través do sinal de Telelugo. Moi boas noites.